Bueno, pois saben que temos aí a Óscar Cruz en Melide e se houber algunha novidade no que resta de termómetro, pois yo contaríamos. Que tal, Héctor? Moi bons días. Moi bons días. Abrimos páxina de saúde como cada día aquí no termómetro, hoxe falando de algo que é unha tortura neste tempo cambiante que temos, que é a fonía, Héctor. Pois sí, eses problemas de gorxa que nos levan a esa fonía, mal chamada fonía, por certo, porque en realidad sería unha disfonía. É dicir, cando normalmente decimos sempre, ai, quedou afónico ou te estás afónico, se aínda podes falar algo, non estás afónico, senón que estás disfónico. Afónico sería non falar absolutamente nada. Pero bueno, ao final é todo o mesmo, que ese cambio na voz, esa ronquera, ese que queres falar, estás aí que non das. Claro, quizáis para entendelo, Héctor, deberíamos saber primeiro, claro, como funcionan as nosas cordas vocais. Xusto, é que claro, as que producen a voz son dúas cordas vocais, as cordas vocais que temos na larinxe. Son dúas bandas musculares, anchas, que teñen forma incluso de mira, V. aí as estamos vendo. Son esas dúas bandas musculares que, como vemos, van abrindo e pechando e van vibrando co paso do aire. O aire pasa dentro dos pulmóns, pasa atravesándoas e cando esas bandas abren e pechan, van xerando os diferentes sons. Ademais, curiosamente, canto máis longas e estreitas son, a voz é máis aguda e canto máis curtas e máis anchas, a voz é máis grave. Entón, son así é como se ventón a nosa gorxa se nos mete unha camariña, se colléramos unha cámara e a meteramos pola boca abaixo ata a gorxa, ata chegar aí a gorxa, veríamos nesa larinxe como abren e pechan. De feito, o paciente mandamoslle falar para que estea falando, esteamos vendo como abren e pechan esas bandas e vemos tamén se ten pólipos, se están inflamadas ou se hai algún problema de saúde. Entón, por que se produce a fonía, Héctor? Pois a fonía prodúcese cando esas dúas bandas que estamos vendo aí inflámanse. Porque aínda que vemos que son dúas bandas como musculares e tendinosas, están recubertas de mucosa, como os nosos beizos, como a parte interior da boca. Entón, pódense inflamar, pódense resecar por todos estes problemas que estamos vendo aquí. Pois por un mal uso ou un abuso da voz, todos fomos a un festival ou unha orquesta, estivemos ali cantando toda a noite os temas da orquesta e o día seguinte estamos afónicos. Por que? Porque están irritadas esas dúas bandas musculares. E logo tamén temos máis causas, como respirar aire frío e seco. Por eso no inverno moitas veces temos máis problemas. Logo os cambios de temperatura. Nesta época que de repente fai sol, de repente chove, de repente hai treboada, pois ao final acaba repercutindo na gorxa. E tamén, curiosamente, o refluxo gástrico. Ah, sí? E iso por qué? Sí, pois o refluxo gástrico tamén, porque claro, ti pensa que ao final sube ácido que temos no estómago, sube cara ao esófago e cara á gorxa. Mesmo algunhas veces hai xente que o nota mesmo incluso na boca, non? Ese ácido que acaba subindo. Cando sube, que afecta tamén a esas dúas bandas que veíamos, esas dúas cordas vocais, e ácido vainas irritar, vainas inflamar e vai acabar producindo este problema. Vemos que hai múltiples causas, Héctor. Imos a solución, xa entendendo cal é este problema, porque temos, digamos, remedios naturais por unha banda. Que recomendas? Por exemplo, na alimentación. Temos un pouco de todo por aquí. Mira, por exemplo, empezando pola alimentación. Por qué? Porque os suplementos de vitamina A e de vitamina E van nos axudar a reducir esa inflamación e a cuidar as cordas vocais. Que para lembrarnos ben na casa, cando falamos de vitamina A, vamos pensar en, por exemplo, nos alimentos que son de cor laranxa. Vemos, por exemplo, aí cenorias, vemos cabaza, vemos laranxas, porque te rematan en A como a vitamina A. Así que, alimentos laranxas. Todo isto é bo para a gorxa. Todo isto é bo para a gorxa, para coidala e para, además, cando estamos afónicos e cando non tamén. E os outros de vitamina E, os alimentos verdes, por exemplo, temos aí o brócoli, como non podía faltar, o aguacate, temos tamén os pementos, eses alimentos verdes tamén coidan da nosa gorxa. E logo, sobre infusións, que isto é un mundo tamén. Eu escoitei falar do erísimo, da erva dos cantores. Así mismo, chamanlle precisamente a erva dos cantores, e é moi pouco coñecida Unha amiga miña profe díxome, que maravillosa. Que maravillosa, pois haberá que probala cando teñemos problemas de gorxa. Si é certo que as que coñecieran máis o tomelo, o romero, que tamén facer gargarexos e tomala tamén en infusión vai nos axudar. Eso sí, templadiña, non moi quente, porque xa vemos que os cambios bruscos de temperatura vanlle afectar, así que facemos uns gargarexos ben coerísimo ou ben co tomelo e van a axudar tamén. E o xenxibre? O xenxibre é moi bon tamén, ten moi boas propiedades antiinflamatorias para todo en xeral, pero tamén para a nosa gorxa, tanto para o sistema digestivo como para a gorxa. Así que uns gargarexos ou tomar unha infusión vai coidar moi ben a gorxa. E logo unha dúbida, que vexo que tes aí o sal, gárgaras con sal é eficaz? A min recomendaron. Pois as gargarexos con sal van ben, sobre todo cando hai infección, porque vemos tamén que
algún caso pode haber tamén ese problema de afonía porque temos unha infección na gorxa. Entón, se temos infección, sí estarían ben, estarían recomendables porque van un pouco desinfectar esa zona. Sí, a sensación como que che anestesia a zona, non? Sí, poden axudar, pero realmente eso, máis cando hai unha infección que cando hai unha infección. O que non sirve para nada, imos de romper aquí o mito, son os ovos. A clara de ovo, a famosa toma clara de ovo para a gorxa. O almorzo de Tom Cruise limitado, non? A clara de ovo está moi ben porque ten moitas propiedades, pero non para cuidar a gorxa especialmente. Bueno, creo que temos algunhas preguntiñas de WhatsApp, como sempre, por o noso querido Héctor. Imos ca primeira, a ver que nos consultan. Pois hai tensión cos WhatsApps, aí o temos. Vou á clase de canto e recomendáronme hidratar ben as cordas vocais. Como podo facelo? Importantísimo hidratar as cordas vocais, que non o falamos. Por qué? Porque levan unha mucosa, decíamos, como a nosa boca tamén, entón hai que hidratalas para que esa mucosa este ben hidratada. Pero como? Pero bebendo auga, importante, pero tamén con este aparello que temos aquí, que é un nebulizador. E o que fai, algún xente ten na casa para poñer medicación nebulizada. Eu isto vinllo a algún artista. Podemos lle poñer tamén auga, está nebulizada, imos ver como saen como uns vapores, eses vapores van directamente ás cordas vocais e deixenas moi hidratadas. Moitos artistas, precisamente no camerino, antes de sair a Noli, actuar, efectivamente, que outro día lle facíamos unha report. E como funciona isto? Pois este sí que é máis grande, este para telo na casa, pero este é portátil, o que leva Noli aí. O que fai é que lle mete dentro ou ben soro ou ben auga directamente, o que fai é crear como unha especie de nube, nebuliza, o sea, realmente a auga pasas a estar como en estado de nube e ti respiras esas partículas de auga nebulizadas e se depositan directamente nas cordas vocais e as van humedecer e as van suavizar. Así que é unha moi boa solución e de feito vemos que os cantantes están continuamente coidando o seu instrumento que son as cordas vocais. Que curioso, pois outra cousa máis que aprendemos. Vamos a por outro WhatsApp para ti. Beber auga moi fría pódeme provocar afonía? Pois sí, dende logo que sí. De feito, bueno, ás veces todos falamos da orquesta, de ir alí a celebrar. Ás veces tamén se lle culpa ao xeo, tamén. Foron os xeos os que realmente me estupraron a voz. Sí é certo que a auga moi fría, os cubitos de xeo poden afectar a nosa gorxa, porque, como decíamos antes, os extremos de temperatura van nos afectar. Tamén os extremos de voz, é dicir, é tan malo berrar como susurrar. Cando estamos aí falando baixiño, tamén estamos forzando a voz e tamén podemos estropeala. Bueno, pois moitas grazas, Héctor, por todos os consellos para coidar aí a nosa voz.